Bos días, Guillermo. Queríamos facerlle unhas poucas preguntas sobre o seu traballo. Espero que nos as poidas responder. Unha delas é, que foi o que te chamou a atención para traballar estudar e desenvolver a túa carreira profesional no sector da banca? Bueno, eu penso que a vida nos leva a veces por camiños inesperados, non? Entonces, eu cando estudiaba aquí no Instituto en Baio, a verdad non era dos estudiantes máis brillantes, o sea, era máis dos rebeldes, o que pasa que pouquiño a pouco, pois, bueno, vas sacando e de repente te encontras que cando acabas COU tes que entrar na universidade sin estar, hoxe tendes, a verdad, moita máis orientación de cara ao vosso futuro, non? Evidentemente, creo que iso é importante, pero eu tiña dúdas, non sabía realmente a que me quería dedicar. Si, meu pai traballou en banca, pero tampouco era o referente, me refiero ao que quería facer. De feito, eu daquela tiña as miñas historias na cabeza, xogaba ao fútbol, eu me veía que quería ser futbolista, era como, non? Incluso, bueno, xoguei o fútbol, bueno, hasta segunda división B, entonces estás máis ou menos, estuve en algún filial, no filial do Depor, no filial. Pero de repente encontraste nesa situación e dis, que queres facer, non? O típico, as carreiras comodíns que eran dereito, eran económicas, empresariales, entonces me metín aí. Que pasou? Pois, bueno, unha vez que terminei a carreira, pois, bueno, tes que acceder ao mercado laboral, empecé a traballar moi poquinho tempo nunha empresa que era de control de calidad e facía, o que facíamos era recobrar os impagados, non? Estaba no departamento de recobro, non era o que máis me gustaba, e sale unha opción que era entrar no Banco Pastor. Houve unhas pruebas de selección, fun as pruebas, e aí empezou o meu periplo, a miña carreira no banco, e o que evidentemente aí empecé a descubrir, non? E me empezou a agradar pois todo o máis relacionado co sector financiero. Hoxe en día, tal e como está a situación económica, recomendaría que unha persona viva de aluguer ou solicite unha hipoteca para mercar unha vivenda. A ver, me preguntas algo que creo que é un aspecto, creo que é moi personal en función das circunstancias da vida. Eu che podo preguntar a ti, vale? Cantos anos tes, Ose? 15 anos, non? Che podo preguntar, estou seguro que hoxe tes unha idea, e dentro de 10 anos, ao mellor que igual con 25 ou con 30 estás pensando en acceder a compra dunha vivienda, vale? Igual tes outro concepto diferente. Eu penso que na vida o que temos que, de entrada, é pensar que queremos facer, en que situación estamos hoxe e onde queremos estar, non? Na futuro, me explico. Eu, por exemplo, a miña experiencia personal, cal foi? A miña experiencia personal foi que en un momento determinado da miña vida tomei decisións que me fixeron ir a vivir fora de Galicia. E era algo que de entrada para min era inesperado. Pero bueno, tuve unha oportunidade pois co banco, non? De afrontar diferentes proxectos. Pois estuve vivindo no País Vasco, estuve vivindo en Asturias, viaxando por toda España, estuve vivindo en Madrid, en Toledo. Ao final en moitísimos sitios, non? E un momento da miña vida que creía que a miña vida iba a tela aquí, eu comprei un piso. En ese momento, para mí, foi un impedimento a futuro, me explico, o sea, decir, porque se ti tes que afrontar un pago dunha vivienda, esa vivienda che condiciona a estar en ese entorno, vale? Entonces, me dis, que aconsellaría? Primeiro, o que sí que aconsello é que si comprar unha vivienda implica non ter unha calidade de vida relativamente cómoda, e cando me refiero cómoda, é dicir, se vou estar asfixiado para chegar hasta final de mes, pois ao mellor non é a miña opción nestes momentos. Igual teño que esperar uns anos a que teña unha situación financiera máis cómoda para acceder a unha vivenda. Si a miña situación económica si vai ser cómoda, pois entonces sí podo recomendalo. Por qué? Porque si quero estar en este entorno, por exemplo, oye, pois si vivo en Baio, quero que a miña vida sea en Baio, e o meu traballo está en este entorno, non teño máis idea de estar o resto da miña vida aquí, quero formar a miña familia, quero vivir en Baio para toda a vida, pois o mellor o planteamiento é, oye, pois vou a pagar por algo que vai a ser para min. Cal é a tua función no teu traballo? Bueno, eu levo 3 anos, desde que vin para Galicia, traballando na parte comercial, non? Na área comercial. Digamos que no banco temos diferentes segmentos, hai un segmento no cual que se chama Red de Agentes, e a Red de Agentes son como franquicias, non? Oficinas que de cara aos clientes funcionan exactamente igual, non hai diferencia.
pero a relación do agente co banco é diferente a se eres empleado do banco. Entonces a miña función é dinamizar comercialmente a rede de agentes dunha zona aquí na provincia da Coruña.